Abel Pumperla poñelle fin a dous meses de derrotas, lesións e desercións no río Natura Monbus. Sobre todo a ver se si nos dá tranquilidade para poder afrontar o que nos queda, que eu creo que lo necesitamos, ¿no? Despois de estos dous meses que hemos llevado, que han sido terribles en todos os aspectos. Pois o que quedan son seis partidos, os dous primeiros lonxe do Sar, ante Unicaja e Estudiantes. Despois volta a casa para recibir o Cajasol, antes de viaxar a Vitoria. O último partido como local será ante UCAM Murcia e a temporada despedirase en Bilbao. Un calendario complicado que se ve con máis tranquilidade tras a vitoria ante Valladolid, que virtualmente asegura a permanencia. Con a falta de seis xornadas temos catro vitorias e o verás con Manresa, non? E que o penúltimo, non? Por fin, Moncho Fernández se poderá relaxar. O río Natura Monbus ten cada vez máis clara a súa folla de ruta. A vitoria ante o Valladolid achega a permanencia, rompe a serie de seis derrotas seguidas e cambia a perspectiva do final de temporada, logo de moitísimas dúbidas. É unha victoria que nos dá tranquilidade, despois de seis derrotas seguidas, ¿no?, que llevaba o equipo. Eu creo que nos dá tranquilidade, seguir trabajando e bueno, virtualmente, prácticamente, está a salvación casi asegurada, ¿no? O vindeiro rival será moito máis exixente. O equipo de Moncho Fernández viaxa a Málaga para se medir co Unicaja, cuarto clasificado. Un equipo en plena forma con 4 vitorias consecutivas. Pero Guillén apunta unha clave esperanzadora. Sí que es verdad que hay jugadores en el equipo que han disputado muchos minutos, pero últimamente el equipo ha rotado bastante. Yo me imagino que seguirá haciendo rotaciones y porque evidentemente la cuarta plaza no peligra, ¿no? O río Natura que se vaya a Málaga visita Unicaja que cando pasou por Sar levou unha malleira, pero este é un Unicaja diferente. Para Moncho Fernández a permanencia ainda non está concretada e Unicaja destaca, entre outras cousas, pola súa capacidade reboteadora. La verdad que es un equipo que hace muy bien todas las cosas de intensidad, de velocidad, el equipo que mejor rebotea de la liga en el tablero contrario, ¿no? Para mí el equipo que mejor corre. As cousas conséguense cando se conseguen, non cando casi se conseguen. Entonces nos temos que seguir traballando e non é o mesmo finalizar nunha posición que na outra. Por prestixio, primeiro, e logo económicamente tamén. Como ben sabedes, a clasificación despois implica unha serie de premios, non?